Ola, son Beatriz García Turnes. Estes que están na mesa son os 5 libros de ficción que teño publicados ata o momento. Os dos últimos son estes dous, Comando Sintrón e A maldición do papiro alexandrino, que se publicaron este ano, 2024. Deles vou ler un par de fragmentos hoxe para vos. Entón, empezo por Comando Sintrón. Comando Sintrón é un libro de relatos protagonizadas por mulleres anciás que foi publicado por Galaxia Editorial na colección literaria Ronsel. E o relato que vou, o anaco que vou ler, pertence ao relato O bordo do abismo. O médico advertira había uns meses que tiña que adelgazar e facer exercicio se non quería que os seus disparados índices de colesterol acabasen por darlle un bo susto. Menos prato e máis zapato, ordenáralle. E Baldo empezara no ximnasio 2 días á semana. Alí atopara o seu compañeiro de traballo Abraham, que o animara a ir de luns a venres como a él e lle recomendara apuntarse tamén ao Club de Camiñantes Fontenla. Organizamos unha saída por mes, explicaраlle. Un autobús lévanos dende a sede do club ata o inicio da ruta e recóllenos ao final. Facemos andainas de entre 15 e 30 kilómetros. A ver, coido que a máis longa foi de 28. Podes pagar a cota dun día e vir mirar que che parece. Se che gusta, apúntaste no club e saeche un pouco máis barato. Así que Baldo decidira probar e anotárase para a derradeira etapa do Camiño dos Faros, 27 kilómetros entre Nemiña e Fisterra. Non vira as 4 anciás ata baixaren do autobús no punto de partida e ao contemplalas ao pé do coche, con todos aqueles anos que parecían levar en riba, deralle co cóbado nas costelas o seu compañeiro Abraham. E estas darán rematado a etapa? Preguntara cun sorriso de conmiseración. Estas? Ese grupo de vellas dai. Abraham rira. 1 hora antes que a ti e camín, xo verás. Pero que dis? Cantos anos teñen? Os que aparentan. Pero non te confundas, están xubiladas e teñen tempo de adestrar. Saen andar 1 hora e media todas as mañás, iso mínimo. Se aburren pola tarde, recuncan outra hora e media. E xa che digo eu que iso pasa case sempre. Se ti o dis, digo, e ainda che digo máis. Todos os sábados van a un restaurante das aforas que ofrece cea baile. Todos, tamén os sábados que hai andaina. Fan a ruta connosco, monean un pouco no autobús de volta, descansan vendo a tele na casa e, ala, a moveren o esqueleto ata as 3 da mañá. Estás de broma. Pero non as tes visto andando polo barrio? Se cadra sí, pero nunca reparei nelas. Baldo quedou mirándoas en silencio. A verdade é que algunhas teñen corpo de atletas, dixo observando as máis delgadas, pero tamén as hai fondonciñas. A unhas gustalles comer máis que a outras, pero ti miralle o papo da perna. Todas 4 locen os xemelgos do incrible Hulk. Ainda así, macho, ti e eu temos 45 anos, e somos homes, que non é por nada, pero supónsenos algo máis de resistencia física ou non podemos deixar que cheguen antes que a nós. Abraham alzou as cellas e con este xesto xa lle dixo a Baldo todo o que lle tiña que dicir. Que claro que ían deixar que chegasen antes, que remedio lles ia quedar, e que sería mellor non tomar aquilo como unha competición porque non o era. Baldo fixo como que non vía aquel aceno, e xa antes de que o presidente da asociación rematase de falar e de explicar algúns pormenores da ruta, botouse a camiñar arrastrando consigo a Abraham. O seu esforzo, con todo, foi inútil. Mantivo as 4 vellas a raya durante moitos kilómetros, andando diante del xa ora, pero a unha distancia que lle permitiría sprintar ao final para pasarlles a uns metros da meta, deixándoas cun palmo de narices. O malo foi que o percorrido estaba mal deseñado. Xusto puxeron as costas, as subidas peores, contra a fin da etapa, cando máis apertaba a calor, e cando xa Baldo ía canso de tanto como correra para non perder de vista aquelas cabronas que camiñaban despreocupadamente uns metros diante del, entre conversas e risos, como se fose así tan doado moverse a esa velocidade durante case 30 kilómetros e sen decatarse para nada do drama calado que se desenvolvía ás súas costas. Unha torda, un desfalecemento deses que lles dan os ciclistas cando soben o Tourmalet, saltou por sorpresa sobre Baldo, que tivo que parar a descansar, a beber e a comer para repoñerse antes de chegar, de último, pero chegar, ao final da etapa, onde aquelas 4 bruxas, cervexa e bocadillo en man, se achegaron solícitas para interesarse pola súa saúde e facerlle recomendacións para outra vez. Quizais fose aquela preocupación sincera das 4 mulleres, aquela amabilidade descarnada e cruel, aquela atenta humillación a que máis lle doeu a Baldo.
Díxose a si mesmo que había volver ao mes seguinte para darlles unha lección ás aboíñas condescendentes, e que se o secreto das vellas era o adestramento, el había empregado a mesma arma para derrotalas. Deste xeito, chegou moito máis preparado a segunda das andainas do club. Custáralle, porque a súa parella, nun ataque de egoísmo do máis infantil, negárase a entender a trascendencia que para el tiña adestrar para a seguinte saída, e protestara polo novo réxime de vida de Baldo: traballar polas mañás, xantar, andar durante 4 horas pola tarde, ducharse, cear e caer rendido sobre a cama ata a mañá seguinte. O coitado do Baldo tivera que facer algunhas concesións, sobre todo ás fins de semana, pero lograra salvar a relación e puxérase en forma. O seu cardiólogo, polo menos, estaría contento. E agora vou ler un fragmento da Maldición do papiro alexandrino, que é unha novela publicada na colección xuvenil Fora de xogo de Edicións Xerais. Leo o comezo da novela. Regreso a Vorep. Se o teu corazón te incita a regresar, parte. Diante telo camiño e preto do mar gran copia de naves. Ilíada, canto 9. Papá empeñárase en pasar a noite boa en Francia. Por suposto, a mí non me parecera boa idea. Sería moito mellor agardarmos polo menos a primavera para viaxarmos polos difíciles camiños de Persia ou do decadente Imperio Otomán, por non falar da travesía en barco a través do mar Mediterráneo. Despois dun lustro fora da metrópole, eu non vía que presa podíamos ter en regresar aquel mesmo inverno. Porén, non houbo maneira de convencelo. Trazou nun mapa unha ruta que contemplaba tanto a facilidade de transporte, o maior número posible de traxectos en tren ou por estradas transitables en automóvil, como a benignidade do clima naqueles meses. Calculou prezos e tempo e ordenoume empaquetalo todo para partirmos. Por suposto, influíra na súa decisión o feito de que por fin calasen os canóns da Gran Guerra que asolara Europa e África e Asia durante os últimos 4 anos. O seu inicio atopáranos en Grecia, de onde fuxiramos asustados pola proximidade do conflito. Papá nunca se deixara envolver en bandeira ningunha, e alí, tan lonxe do fogar, onde non podían chegar os ecos da marsellesa entoada con paixón nas tabernas, nas escolas e nas rúas de Francia, o fervor patriótico non o alcanzara en absoluto. A medida que a guerra, como un polvo xigante e terrible, fora estendendo os seus raxos sinuosos para estrangular prosperidade e vidas, nós forámonos desprezando de país en país ata rematarmos en Persia, onde permaneceramos os 2 últimos anos. Así pasara eu a miña adolescencia, e así pasara tamén, en opinión de meu pai, o momento propicio para presentarme en sociedade e poñerme, por dicilo dunha maneira algo crúa, no mercado do matrimonio. Papá, que sentía que os anos empezaban xa a pesarlle, quería asegurar o meu futuro e non vía outra maneira de facelo que non fose casarme, por suposto cun francés, ou polo menos cun europeo, e por suposto de posibles, para que puidese manterme. Afortunadamente, durante o longo camiño de volta á nosa pequena vila de Vorep, tiven ocasión de falar longamente con el e convencelo de que me permitise estudar na universidade, a onde cada vez máis mulleres accedían. Iso daríame a oportunidade, argumentei, de formarme para ser docente no caso de que a fortuna matrimonial non me acompañase. E quen sabe, quizáis atopase alí algún estudante futuro médico, farmacéutico, profesor ou abogado que enamorase de min e solucionase dunha vez todos os nosos supostos problemas. Deste xeito, eu duplicaría as posibilidades de garantir o meu futuro, pola vía dos estudos e pola vía do matrimonio. El rira ao principio, pero a idea fora madurando no seu maxín, porque papá era un home algo anticuado na maioría das cuestións que se referían á súa filla, pero culto, aberto e tolerante a fin e ao cabo.